Hola a todos. Imos deixar un tempiño a ver se alguén asoma por aquí. Vou ir abrindo aquí os comentarios por se queredes facer eh, pois eso, comentario, algunha palabriña para esta previa das semifinais. Por que facemos a previa despois deste tempo de parón que tivemos? Pois porque a Galega, a Televisión de Galicia, pois vai a dar cos comentarios en galego os partidos das semifinais e da final do Ireland masculino de fútbol gaélico que serán hoxe, de feito, están xa na primeira metade da primeira semifinal e mañá pois a segunda semifinal. Nos hoxe, entrando nos directos da Galega, creo que sale na televisión máis tarde, pero na páxina web, vámoslo poñer por aquí, agregamos isto aquí, aí temos, veis? Pois aí vedes que pois sale traiñeiras e despois sairá o fútbol gaélico e pon que hoxe será ás 6 da tarde. Se non o vedes hoxe ás 6 da tarde, teredelo ás 8. Mañá, penso que é en directo ás 5 da tarde, moito mellor, non temos que estar agardando pois os que somos máis apaixoados para velo en diferido. Lóxicamente, hoxe pois, hai que apoiar este esforzo que fai a Televisión de Galicia por traernos esta retransmisión e velo pois, nos directos da Galega ou máis en diante, supoño que na TVG2. Cales son os partidos de hoxe? Pois os partidos de hoxe hai os tedes. Kerry Tairón é a semifinal de hoxe. A semifinal de mañá pois é Meath contra Donegal. Cousiñas que teño registradas, que teño por aquí nun archivo, registradas para comentarvos. Sobre a primeira semifinal, Kerry contra Tairón. Despois veremos os cuartos de final e vamos ver o resumen. Kerry gañoulle a Armagh, foi un partidazo. Armagh eran os vixentes campións do ano pasado e gañaronlle 32-24 nun verdadeiro partidazo que eu disfrutei pois en GA Plus, que pois é a plataforma na que nos podemos suscribir para ver os partidos do gaélico de Irlanda e despois xogan contra Tairón, é un verdadeiro partidazo. Teño por aquí que isto non é propiedade miña, que é dun xogador dos Lorchos novo que se chama Hugo, pois temos aquí unha camiseta de Tairón, preciosa, que é a propiedade del, que ya temos que pasar. Pois este equipo desta camisola blanca, pois derrotou a Dublín. Dublín, unha temporada desastrosa de Dublín, o adestrador deixa este ano nada mal na Copa, que quedaron eliminados en semifinais da Copa Provincial precisamente contra Meath e mal na Liga tamén. Entón, perderon 23-16, o sea, sabedes que ningunha opción para os de Dublín. Kerry Tairón tiveron unha final moi clásica en 1986, e despois tiveron semifinal en 2003, semifinal no 2008, 2015, 2019, as últimas caeron sempre do lado de Kerry. Pois Tairón non é o favorito é Kerry, máis despois de gañar Armagh, pero o partido de seguro que será brutal. Na outra semifinal, Meath contra Donegal. Meath está facendo unha temporada moi boa. No Leinster, na súa provincia, gañou a Dublín, pero despois perdeu a final contra a Luz, nunha cousa inexplicable. Despois quedou en segunda división da Liga, quedou segundo, e ascende a primeira división, e despois gañoulle a Galway, que é un equipo potente, sen dúbida dos potentes de sempre nos últimos anos no gaélico, pois gañoulle 2 goles a 16 puntos,
22-21, 2 goles e 15 puntos. 22-21 nun partido moi igualado que non se decantou ata os minutos finais. Donegal pois levaba bastantes anos sen chegar a partidos importantes. Ten un palmarés importante tamén de dous, sobre todo no ano 2000, pero vitorias ten poucas. Ten dúas, mentres que Miz ten 7, pero moi anteriores, no? A última creo que é do 99 ou por aí. Entón, o partido, bueno, Donegal gañoulle a Monaghan. Monaghan estaba xogando moi ben, é un equipo moi bonito de ver, e máis coas novas normas. As novas normas están sendo espectaculares os tiros de dous, que abren as defensas moitísimos, os 3 xogadores que se teñen que quedar, 3 defensas e 3 dianteiros no campo contrario, as opcións de xogada de ataque son moitísimas, non ten nada que ver o fútbol gaélico do ano pasado a deste ano. Os resultados xa vedes, todos por riba dos 20 puntos. O sea, agora se pode dicir claramente, este ano, se pode dicir que o fútbol gaélico é o deporte para min máis bonito do mundo. Porque físico a tope, máis que nunca. Espacios abertos, contraataques, a norma de dan o balón na man, porque ahora adiantalle esa falta se non o dan, se o deixan mesmo tirado no chan o balón, adiantanlle a falta 50 metros. Entón, comete unha falta, dalle o balón na man ao outro, e tal, solo en gol, poden sacar a falta facendo un solo e arrancando. Claro, isto é, o xogo aumentou de velocidade radicalmente, aumentaron as xogadas de ataque radicalmente, os tiros de dous fan que muden os partidos aínda máis. Bueno, espectacular total o fútbol gaélico este ano. Moi recomendable que vexades as semifinais, moi recomendable que vexades a final. As novas normas, de verdade, que cambian por completo o fútbol gaélico, achégano máis ao que disfrutamos nós no 9-9, de ataque constante, de moi pouca contemporización, ou como se quere dicir. Vale, pois Donegal gañoulle a Monaghan. Que notiñas teño dese partido? Pois nada, que vai ser un partido probablemente moi igualado, igual que o Kerry Tyrone probablemente sexa igualado hasta os últimos 10-15 minutos, que probablemente un dos equipos pegue o arreón final e se pode distanciar, probablemente Miz Donegal será hasta o último minuto. A final, o partido a mí máis interesante é o de hoxe, Kerry Tyrone, sin duda, pero o Miz Donegal, pola igualdade que vai ter e vanse deixar a pel, porque para eles é histórico chegar á final ese ano. Entón, vai ser un partido a cara de can, a morte. Bueno, as semifinales do Laglan sempre son unha pasada, pero xa vos digo, máis este ano, de verdade, que se non bichedes partidos coas novas normas, ides flipar, vai vos encantar. Entón, xa sabedes, en directos da Galega, creo que agora ás 6 da tarde poderemos ver os máis frikis, e despois un poquinho máis adiante, non sei, decían ás 8 da tarde, na TVG2, e mañá en directo ás 5 da tarde. Hoxe, xa é recomendable que vexades o partido de hoxe. Para abrir boca, imos ver esos partidos, vou pechar aquí as ventaniñas coa información que vos tiña eu, vou poñer aquí os meus listadiños de xogadores para decirvos, sobre todo en que xogadores tedes vos que fixar hoxe, non? Facedes, se queredes, algún comentario, se estades entrando na retransmisión, para saber que estades ali e polo menos mandarvos un saúdo. Imos quitar isto e vamos a agregar ao escenario o partido. Vale, xa sabedes, GA Plus, que é a plataforma, que a mí non me patrocina nada, xa me podería patrocinar, e estou facendo boa publicidade, pois é onde podemos ver os partidos fora deste traballo excepcional que nos fai a Televisión de Galicia. Aquí temos o primeiro partido, que foi o Monaghan Donegal, xa vedes, 23-29. O partido, bueno, pois comezou, pois como están comezando as primeiras partes, pois con anotacións de 1 ou de 2, normalmente de 1, algunha de 2. Aí tedes, por exemplo, Monaghan, non? Pois
desde lonxe, cos seus tiros de 2, e aquí o erro que fai o porteiro de Donegal, Sean Patton, é o capitán Michael Bannigan, que é un xogadorazo do Monaghan, pois castiga, non? Isto está pasando moito, cos saques de porta agora son moi complicados. Está vendo moitos errores. Despois, aquí tedes a Rory Vegan, o porteiro de Monaghan, que é espectacular como golpea, pero que normalmente tira as faltas, pero que hasta en xogo, non? O porteiro ahora non lle poden pasar, salvo que este no campo contrario, entonces a veces suben. E aquí vedes golazo que decanta o pase que é Michael Langan, que tamén foi importantísimo ao final do partido, e Michael Murphy, que está xogando de dianteiro centro. E aquí vedes, pois, cando Donegal xa se marcha de 5, pois, siguen golpeando, amenazando, aí é unha zona de moito perigo, entre 2 e 1, imos parar un pouquiño, Donegal que pasa ás semifinais. Foi un partido bonito, foi un partido no que Donegal xogaba cun equipo rápido, sen embargo, cumpriron. Teñen esta introdución de Michael Murphy que de dianteiro centro, porque moitos equipos están xogando ahora co tiro de 2, os dianteiros que tiraban de 1 e que estaban moi adiante, estános baixando a media dianteira e deixando dianteiros máis físicos diante, que é a función de Michael Murphy. Entón, se están para o gol e para un punto e para fixar defensas no medio e que non podan cubrir os tiros de 2 onde están os verdadeiros tiradores, non? Verémoslo despois con David Clifford, como está pois xogando máis retrasado, non? É unha das cousas pois que a selección galega agora que vai xogar partidos de 15 ten que ter en conta, non? Os mellores xogadores na medio dianteira, os mellores xogadores en canto a disparo, lógicamente todos son mellores, non? Pero entendedes ben, non? Os mellores disparadores a paus na segunda fila, na medio dianteira, poden facer moito dano, e non tanto na dianteira como era antes, non? Na dianteira moitas veces pois xogadores rápidos ou físicos que podan amenazar gol. O gol é máis asequible agora, non? Pois pola posibilidade de entrar con menos xogadores no medio. Partidazo, os cuartos de final foron partidazo. É que xa vos digo, eu estou escandalizado do fútbol gaélico este ano, de que vamos, que non me perdo un partido de cuartos, non me vou perder de semis, non me vou perder final, e creo que probablemente intentarei retomar os partidos das finais, semis das copas provinciais, porque está sendo un espectáculo. As normas novas son espectaculares, de verdade, non podo máis que recomendaros velo. Se vichedes a final do ano pasado, que foi Galway defendendo lento e Armagh defendendo con moitísima xente, a iso era foi un partido moi aburrido, de verdade, e mira que eu son positivo ao velo, pero moi lento, moi táctico, e que agora é a morte a maioría dos partidos. E na segunda metade, cando ven o cansancio físico, contraataques a gogó. Entón, de verdade que tédelo que ver, non podes facer outra cousa. Seguimos co segundo partido das semis, que foi o Tyrone contra Dublín, o que vos digo, Dublín, temporada desastrosa, adestrador cambia para o próximo ano, hasta Peter Hart do Tyrone, comezando con esos tiros de 2, que Tyrone soubo explotar ben ao principio do partido. Están facendo moito eso ao principio do partido, non indo tanto por gol, indo máis aos tiros de 2 e un punto. Despois os equipos buscan moitas veces a ruptura xa para gol cando hai máis espacios na segunda metade. Mentres que bueno, que foron un pouco a paus, tiros de 2, pois Dublín foi quende, non, de manter o tipo, pero tampouco se vía xogando fácil, non? Os pases horizontais e máis planos agora non teñen non marcan tanta diferencia, non marcan máis os ataques e os contraataques. Aquí, a partir de aquí, é cando empeza o arreo onde aquí está Kieran Maguire, de Tyrone, vou vos dicindo algúns xogadores para que vos acordedes no partido. Este, creo que McEnroe, se non me equivoco. E aquí, bueno, esta xogada é brutal, entrada xa está no campo Cábana,
E despois, bueno, nada, contraataques de Tyrone constantemente, xa vedes que está todavía Dublín, aguantando o tipo, pero xa as xogadas de contraataque de campo aberto son todas de Tyrone. Dublín mete puntos, pero moi dificultosamente. Entón, pois, nunha desas, pois xa, o dito, no? Pois, perigo de gol, os tiros son moi fáciles, bueno, a verdade é que foi un partidazo de Tyrone, está a moito nivel, eu creo que vai competir a Kerry. E aquí está un partido que eu pensaba que iba a gañar Galway tranquilamente, pero Meath, a verdade é que este ano pois está xogando moi ben. Son xogadores que eu non coñezo moito, seguíalle un poquinho máis a pista ás xogadoras de Meath, porque estiveron en varias finales nos últimos anos, pero bueno, aí está Donald Kegon, que é un moi bon xogador da medio defensa. A medio defensa de Meath sube moito, entra moito, e despois intentan pois facer contraataque. Aquí é unha xogada que non sei como fai, porque parece que se cae, que non se vai levantar e tal, e ao final acaba metendo gol xogador de Meath, pero foi como, madre mía, chorando, non? Despois aquí temos esta xogadora, esta xogada de Peter Cook, eu pensei que aí o Peter Cook, eu pensei que estaba aí feito por Galway, estaba Galway atacando fortísimo, e outra xogada casi igual, casi idéntica, e aí vedes, no? Liam Silke, e digo, bueno, nada, xa está feito para Galway. Pero aquí, cagada total, cagada, vale? Perden o balón e mete Jordan Morris, que ademais é o que rouba o balón. Entón, bueno, foi sorprendente, 19-18, e despois van castigando con puntos e non lle deixan volver a Galway. Deu a sensación de que nesa xogada viñeronse abaixo o que vos decía, vou parar aí un momentiño, o que vos decía, no? Os partidos son moito máis abertos, nas segundas metades a moito 1-1, están sendo espectaculares. Xa vedes aquí 32 puntos, sen ningún gol, pero 32 puntos. E non foi para nada, é verdade que dices, non, 2 goles, 3 goles, tal. Non, pero que meteron 32 puntos. Aínda que metan 5 de 2, e que están metendo 20 tiros a paus, polo menos, máis os de 2. O sea, 24, 25 tiros a paus. E algúns desde lonxísimo. É que o xogo é moito máis aberto, moito máis ofensivo. E contaxa aos equipos, non? Porque cando fai un contraataque un equipo é fácil que salga, que saia outro. Non? Entón, aí vades ver este partido foi a primeira parte foi moi igualada, incluso tendendo un pouco a armar, pero a segunda parte foi Kerry un baño, unha lección, eu estaba vendo co fillo e lle dicía, mira, isto é o fútbol gaélico, é isto que están xogando estos de Kerry. Ademais, nós temos, o chaval ten a camiseta 14, ainda que a de David Clifford, que ainda que este partido xogou coa 13, este ano creo que está xogando coa número 13, pois, claro, estábamos aí un pouco eufóricos, non? Eu sempre vou por Kerry desde que nos fixou aí unha ruta aos fillos de Breogán nunha visita que fixemos a Dr. Crooks, Cole Cooper, o Clifford daquela época, e foi, pois, imagínate, como se Messi ensina aos mataos, que éramos uns mataos, pois, as instalacións do Inter de Miami, non? Voluntariamente, ademais, sen pedirlo. Entón, pois, xa entraron no noso corazón, aparte, o equipo máis laureado no fútbol gaélico, ten 30 e pico, non? Vitorias. Creo que teño apuntado, para dicirvos exacto, que se hallades con información, pois, 38 títulos. 38 títulos. Ten Kerry, que quedou campeón provincial do Munster este ano e na Liga quedou segundo. Pero quedou segundo na Liga, pero gañou a Liga porque despois, xa sabedes que é curioso, no? Que a Liga nas divisións despois hai unha final, les gustalle moito a final que haxa un gañador dun partido, no? E xogaron, quedou primeiro da Liga Meio, segundo da Liga Kerry e despois na final, pois coa característica derrota de Meio nas finais, pois gañou Kerry, pero ademais gañou 21-13, ou sea, unha cousa así marchosa, non? E despois Tyrone na Liga, pois en primeira división quedou sétimo, perdeu 3 partidos,
empatou un, e gañou outros 3, e no Ulster quedou eliminado en semis por Armagh. Pero igualado, 23 e 22. Eu creo que vai gañar Kerry, pero non é tan sinxelo, non o vexo, eu vexo Kerry favorito este ano para gañar o All Ireland, pero creo que, sobre todo a semifinal, podese facer moito costa arriba. E aquí imos ver o partido, como se lle fixo de feito costa arriba, pois o cuartos de final contra Armagh. Aquí empezou o Xe, que Sean O'Shea está brutal, está ao máximo nivel, agora mesmo é dos mellores, non? E aquí temos este partido, Tiernan Kelly de Armagh fixo un partidazo, vedes esa xogada que non foi gol de milagrosamente, non? De miracle. Xa facemos unha mezcla aquí entre inglés, galego e tal. Aí o tedes outra vez, o Tiernan Kelly, os saques de porta, volvo a decir, están sendo moi fastidiados. Vamos a ver se podemos volver un poquinho atrás para que o vexades. Aí ese o tiro do Xe. Armás xa meter a gol aquí. Espera que volvo un poquinho para atrás. Vale. Bueno, esta é a primeira xogada que case anotan, e despois aquí tiro a paus, non? Iba gañando Kerry, anotando moito. E mirade, aquí o saque, presiona moitísimo o saque, foi cagada do defensa, en plan Asencio, e o gol, non? O gol de Rory Grugan. Penso así, que foi un espectáculo, outro tiro de 2, é que agora non tens que salir, esa é a importancia do tiro de 2, tens que salir, entón fixadevos como hai ocos no medio, non? Todo o mundo, fixadevos, 3-4 xogadores saíndolle a Ryan O'Neill, que claro, ao final enchufou de un, pero que che pode enchufar de 2 perfectamente. Aí está o Xe outra vez, que é un espectáculo, E fixadevos, ese tiro de 2 recto non é nada fácil de meter, porque é moita distancia, pero Kerry tenlle moi tomada a distancia entre David Clifford e o Xe. Creo que meteron 5 ou 6 de 2. E aquí xa están avasallando totalmente aí, e outro puntazo. Aquí David Clifford na segunda metade foi o verdadeiro de David Clifford. Creo que este ano está en mellor forma co ano pasado, que estaba un pouco baixo. Aí tedes, espectacular. Entroulle como tiro de 2, anda que estaba case na liña. Un recital de tiros a paus que é espectacular. Non hai un equipo que tira paus como Kerry. Entón, bueno, aí tedes a Poddy Clifford, o irmão. E nada máis. Un espectáculo verdadeiramente, xa sabedes, entrades en directos da Galega. Imos actualizar a ver se xa sale por aí o gaélico, non? Todavía salen as traíñas, as traiñeiras. Eu sempre dixen traíñas. Traiñeiras é un pouco forzado, non? E nada máis, agardo que poder facer un vídeo coas semis, e que disfrutedes do partido, e despois a final, pois imos dicir cando é a final do All Ireland, a data, por se queredes, o domingo 27 de xullo. O domingo 27 de xullo é a final, por se queredes velo na televisión. Moi ben, pois nada, un saúdo a todos, por favor, comentade algo, dadelle a like, ainda que non vexades todo o vídeo, tedes que intentar posicionar os nosos contidos, se podedes, para que vos saian como suxerencia, porque o estar moi abaixo nese algoritmo que ten YouTube non vos vai sair a suxerencia, pois vos sairá antes calquer cousa por aí de política que o noso, non? Entón, por favor, dadelle a like, facede algún comentario, en diferido mismamente, non pasa nada, e tamén comentade se queredes algún vídeo en concreto, e despois tamén, pois, que opinades dos shorts, se vos están gustando. A min gustame moito o formato dos shorts, coas cancións, sabedes, estas cancións en galego que estamos a facer. E nada, moita sorte aos comentaristas que coñezamos ali, que teñamos por ali na Televisión de Galicia, e un saúdo a todos. Boas tardes, gaélicas tardes, que decimos. Chao, chao. Gracias por estar aí. Chao.